O xulgado de instrucción número 1 de Cambados dirixiu esta madrugada un importante operativo contra o tráfico de drogas. Axentes da Garda Civil e da Policía Nacional desenvolveron unha actuación conxunta que se saldou con 10 detidos en diferentes puntos de toda Galicia. Os rexistros policiais comezaron ao redor das 7:30 da madrugada no concello de Ribadumia en un bloque de vivendas da Illa da Arousa. Neste punto, os axentes procederon á detención dun home. Os rexistros continuaron en diferentes puntos da comarca do Sanlés como Cambados e Sanxenxo. Á mesma hora que comezaba o operativo en Ribadumia, os axentes realizaban de forma simultánea rexistros en outros puntos de toda Galicia: Oia, A Cañiza, Porriño, Ferrol e Vigo. Nesta cidade ata en 3 puntos diferentes. O operativo aínda está aberto e non se descarta que poida haber máis detidos. O operativo é o resultado dunha investigación iniciada hai un ano cunha incautación de 4 kilos de heroína no concello de Ferrol. Na intervención participaron a Unidade de Drogas de Crime Organizado da Policía Nacional de Pontevedra e Coruña, xunto que o Equipo de Delincuencia Organizada Antidroga, o Equipo contra o Crime Organizado da Garda Civil e o Greco da Policía Nacional. Todos os detidos pasarán a disposición xudicial o vindeiro xoves.